Estamos con Abel Caballero, alcalde de Vigo dende o ano 2007, doutor en Ciencias Económicas pola Universidade de Santiago de Compostela e pola Universidade de Cambridge. É catedrático de Teoría Económica na Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais na Universidade de Vigo, ademais de o presidente da Federación Española de Municipios e Provincias e presidente da Área Metropolitana de Vigo. Bo día. Bo día. Este ano 2017 é o ano dedicado a Carlos Casares, un escritor que, malia nacer en Ourense, pasou gran parte da súa vida en Vigo. Que pensa vostede que significou para Vigo o escritor? Pois moi importante, non? Primeiro, Casares foi un gran amigo meu, durante moitos anos, non? Tiñamos moito trato. É un gran escritor. Ten unha forma especial de facer literatura, o seu propio estilo. E para Vigo ter un autor desta envergadura, pois é un orgullo. Porque realmente, na que había nacido e instalado por as terras de Sinzo, pois era Vigués. Era Vigués, conhecía moi ben esta cidade, unha parte da súa literatura se marca en Vigo, e, por tanto, unha gran honra que Casares for Vigués. Sabemos que vostede coñeceu a Carlos Casares. Podería contarnos en que circunstancias? Pois, o coñezo toda a vida. Cando coñeces a alguén toda a vida non sabes cando empezou a amistade de que forma, non? Porque nos coñecemos de Santiago, casi que, non? E despois aquí en Vigo tivemos unha relación moi cercana, con amigos comuns, para falar de... Bueno, el, a traveso de Galaxia, sempre quería ter contacto con todo o mundo. E despois Carlos, a súa muller e a súa familia, pois eran amigos, amigos comuns, de forma que era para charlar. Casares era un gran conversador, que despois, cando facía a súa literatura, pois tamén a conversaba. Por iso, a miña relación foi moito máis personal que literaria e que política. Polo que temos lido sobre Carlos Casares, sabemos que en certa época da súa vida sentiu atracción polo Partido Comunista, como vostede mesmo e non poucos dos militantes do PSOE. Por que Carlos puido sentir esta atracción Pero porque en unha época da dictadura, a resistencia que había prácticamente era o comunista, non había outra. E, por tanto, os demócratas, moitos demócratas, nos chegamos ao Partido Comunista, que estuve un ano nesa cercanía, solamente un ano, e nos acercamos porque era unha forma de ir contra o dictador, de buscar un sistema democrático alternativo, pero eu enseguida descubrí que había que vir a partidos máis democráticos, con normas de elección interna democrática, porque o Partido Comunista, que fixe unha grande oposición á dictadura, sin embargo, tiña sistemas pouco democráticos, pouco transparentes, e a nós, e a él tamén, nos parecía que había que estar perto de outro tipo de partidos e de outras situacións. Carlos Casares formou parte do proxecto de Felipe González de incluir independentes nas listas do PSOE. Que nos pode decir sobre esta decisión de Carlos Casares e sobre ese momento? Sei non ben, porque eu tomei parte en esa decisión, en ese momento, non? Carlos era un home que estaba situado ideolóxicamente nos movimentos progresistas, sin filiación política concreta, pero con unha enorme cercanía ao Partido Socialista. O Partido Socialista de Galicia, o PSOE. E ele creía que a súa vida, ademais de literatura, ademais de levar a Galaxia, que casi que un compromiso con os sectores galeguistas do país, que a súa vida tiña que ter algún compromiso político proactivo, constructivo. E cando ele entra en esta cercanía do Partido Socialista, entra dende a visión amplia que eu comparto, de que o Partido Socialista é máis que un carné de un grupo de xente, que é unha idea, que é unha forma global de entender España, de entender Galicia, de entender Vigo, na que cabe tanta xente, e na que cabemos todos, e na que todos temos un espacio. E Carlos compartía esta forma, falamos moitas veces, non? Os partidos se deben aos ciudadanos, e por encima de todo, ten que estar sempre os ciudadanos, en o caso Vigo, primeiro Vigo, despois o partido. E poñer primeiro a Vigo é ampliar o espectro, é tratar de buscar canta máis colaboración e canto máis proactividade haya con a idea, con a cidade no meu caso, con Galicia no seu, pois é unha forma
de entender un Partido Socialista amplio, aberto, que eu estes días estou defendendo nas primarias que estamos a facer, verdad? Seguramente, pois pensando en aquela forma tan proactiva de Carlos Casares de cooperar con o Partido Socialista. Carlos Casares, nunha das moitas entrevistas que lle realizaron, chegou a decir que a investidura de Fernández Albor foi todo un cataclismo. Por que utiliza esta palabra para referirse á investidura do primeiro presidente do Parlamento de Galicia? Bueno, porque seguramente aquela primeira etapa se tendría que haber feito de forma máis cooperativa. Supoño que eso reflexa tamén cal era a súa idea sobre aquel goberno que se formaba, non? E claro, para Casares, seguramente a súa forma de entender o primeiro goberno de Galicia debería estar e estaba dentro do progresismo, dentro do ámbito político que estaba, e supoño que el pensaba que foran forzas conservadoras as que gobernaran Galicia non era o mellor que podía suceder, porque el, desde a súa posición socialdemócrata e galeguista, que é unha gran mostra, onde estaba Piñeiro e onde estaban tantas persoas do galeguismo de Galicia que optaron pola cercanía co Partido Socialista, pois supoño que el o que quería expresar en esa frase que canto mellor hubiera ido a Galicia de haber habido un goberno con unha visión máis galeguista, máis aperturista, máis socialdemócrata, máis progresista. Outro dos conflictos aos que se refire Carlos foi o tema da capitalidade. Que lembra vostede deste tema? Todo, non? Porque eu vivín moi de cerca. Creo que a capitalidade de Galicia, por forza, ten que ser sentida. Por forza. Pero, sin embargo, creo que hai aspectos que non están resoltos. Porque que sea Santiago a capital non quere decir que o resto do territorio non exista. Que Santiago sea a sede do goberno e a sede do Parlamento non pode significar que Vigo queda sempre postergado. E en Galicia se fixo un reparto. A capital en Santiago, a delegación do goberno de España e as sedes judiciales en Coruña, e Vigo quedou fora de todo. Pero Vigo é a cidade dinámica, a cidade que tira por toda Galicia. E, por tanto, está vendo ya unha situación sesgada en favor de Santiago Coruña e sesgada contra Vigo. E seguramente Carlos compartía conmigo esta visión. Nos queremos que Galicia se equilibre, pero o equilibrio requiere de que Vigo ocupe un lugar administrativo distinto. Non estou dicindo que a capital este mal, estou dicindo que hai parcelas políticas e administrativas que teñen que estar en Vigo. E que estamos exactamente na dimensión contraria. Estamos en un estadio no que o goberno de Galicia impugna e paraliza a área metropolitana de Vigo. Por tanto, unha aberración política. Porque Vigo foi moi generoso recoñecendo a capital de Santiago, apoiándoa, deixando que Coruña, na miña opinión, de forma equivocada, se quedara con unhas parcelas de poder do goberno de España non reclamando nada. Eu sou o primeiro alcalde que reclama espacio político-administrativo dentro de Galicia para Vigo, porque Vigo lidera Galicia. Nos escoitamos sempre Vigo o gran motor económico de Galicia. Sí, pero non nos recoñece nunca. E, por tanto, estamos postergados, verdad? E eu reclamo protagonismo e acción da Xunta de Galicia en Vigo para que Vigo sexa a cidade que ten que ser. E eu penso que Carlos compartía comigo esta visión. Xa para rematar, como lle gusta lembrar a Carlos Casares? Pois mira, de dúas formas, non? Primeiro, como un gran escritor, porque era un gran escritor. Tiña unha enorme capacidade de escribir dunha forma que cando empezas a ler tens que continuar por forza, non podes parar. E segundo, como un home íntegro, absolutamente íntegro. Era un home de conviccións, e mira, algunhas veces foi atacado, calumniado, porque el defendía unha forma de entender Galicia. Non entendía a Galicia do galeguismo, a Galicia do progresismo, el non entendía nin compartía o separatismo. Unha vez escribiu unha frase que tiña que ver con Colonia Champú, que era unha forma metafórica da literatura de entender posiciones secesionistas en Galicia. Pois foi violentamente atacado, criticado, e ele mantuvo a súa integridade. Por certo, o que o insultaba en aquel momento todavía está en Vigo facendo algunhas cuestións. Moitas grazas pola entrevista e por abrirnos as portas do Concello.
Deixame que vos diga algo, verdad? Porque eu estou encantado desta entrevista, pero estou moi orgulloso do que estades facendo. Desto de trasladar pasares a esta forma de entender a literatura, a figura, o ámbito propio do persoeiro, de entender Vigo, de entender o vosso centro docente, non? E por iso vos teño que decir que estou moi orgulloso de que estedes en Vigo, xa desde Vigo e estedes facendo isto. Moitas gracias. Moitas gracias.